Bueno, moi bo día a todas e a todos. Comeza a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación, que ten un único punto na orde do día. Antes de comezar coa orde do día, pois, en primeiro lugar, presentar a nova secretaria, seguramente algunha concelleira, concelleiros a coñecedes, non? A Lara Otero, que ademais creo que se estrena ou debuta en web como secretaria. Agradar realmente que a súa experiencia aquí sea moi positiva tamén, que se o é para ela, seguro que vai a ser tamén para nós como Concello, que teña tamén moitísima sorte. Non? Por outro lado, tamén disculpar a concelleira Laura Ogando, eu acabo de enterarme agora mesmo, non, de que tivo onte un pequeno percance, un pequeno accidente, non pode estar na sesión. Damos comenzo, por lo tanto, a sesión, co primeiro punto de orde do día, que é único, que é o seguinte: proposta da Alcaldía de aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 17-2024, suplemento de crédito 1-2024, expediente 3448-2024. O asunto foi dictaminado na Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas o pasado 18 de novembro, que ten o seguinte dictamen. O resultado da votación: votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do BNG, votos en contra ningún, abstencións 4, por lo tanto, o dictamen é favorable. Dou lectura moi rápido, de forma resumida, o que é a proposta tamén da Alcaldía. En todo caso, despois terá a palabra o concelleiro Xosé Leal, concelleiro de Facenda. Pero a proposta é a seguinte. Logo de ver o expediente tramitado para a modificación do orzamento, a memoria justificativa da Alcaldía, informes de intervención que constan asinados no correspondente expediente electrónico e a súa documentación justificativa por importe de 128.021,60 euros e os preceptos legais de aplicación, e tendo en conta que os novos créditos que se propoñen son necesarios para facer fronte ás obrigas da Corporación de carácter inaprazable que se detallan e justifican na memoria elaborada por esta Alcaldía, propóñolle a Comisión Especial de Contas que adopte o seguinte acordo: informar favorablemente o expediente de modificación de créditos 17-2024, suplemento 1-2024, e propoñer ao Pleno da Corporación que adopte os seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 17-2024, suplemento 1-2024, financiado con cargo a maiores ingresos de acordo co seguinte. Parece toda a relación, neste caso, do que sería esa cuantía ou ese importe. Por lo tanto, sumaría o total de gastos que se financiarían con ese suplemento de crédito 128.021,60 euros. Esta modificación financiase con maiores ingresos efectivamente recadados sobre os totais previstos na aplicación do orzamento corrente de ingresos, participación en tributos do Estado. Segundo, continuar a tramitación do expediente de acordo co disposto polo artigo 177 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei 39/88 reguladora de facendas locais e as demais normas de aplicación coa inmediata exposición ao público para os efectos das reclamacións. E terceiro, no suposto de que non se presente reclamación durante o prazo de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o expediente. Deberase, pois, proceder á publicación da aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios municipal. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Non. Ben, bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, e fora deste punto, desculpas pola tardanza no comezo do pleno, pero hoxe estreamos por fin o sistema de grabación coas cámaras monitorizando e entón, bueno, sempre o directo non é que falle, é que sempre falta as cousas por configurar, pero, bueno, agora está configurado, a partir da hora será accesible nunha mediateca cada intervención dos concelleiros e concelleiras, así que, bueno, animalos, despois lle pasaremos o enlace desta plataforma para que poidan ver cada un dos concelleiros e concelleiras pois o que son as intervencións dos plenos e para que se familiaricen coa aplicación.
En primeiro lugar, indicar que esta proposta de alcaldía chega para solucionar pois un problema que se nos foi acumulando xa non en outros exercicios, que non fallamos as convocatorias de subvencións, sino, sobre todo, tamén en este último exercicio do 2024, no que unha serie de avatares pois en diferentes departamentos, pero tamén no departamento de intervención, que tivo varias mudanzas no último ano, pois complicaron pois a tramitación ordinaria desta proposta a través dunha liña de convocatoria de subvencións, como se fai habitualmente. Entonces, o Goberno, por responsabilidade e tras de levar a cabo diferentes reunións cos colectivos culturais e deportivos cos que habitualmente hai esa relación de participar nas subvencións, cos que están activos no Concello de Bueu, pois se decidiu buscar unha fórmula extraordinaria para este ano 2024. Falo de extraordinaria porque non significa que se vayan a facer un cambio e pasar do que era as bases por concorrencia competitiva, tanto en cultura, que, como quero lembrar, había dúas líneas, unha liña pois para actividades desenvoltas polos colectivos e outra para as escolas de música e baile, que esa eran dúas liñas diferentes, e no caso dos clubes deportivos, pois había tamén varias liñas. Había unha liña pois para os gastos de funcionamento tanto da temporada como do ano, a que se adherían pois indistintamente como preferiran cada un dos clubs, ademais de que xa se quitou, pois fai, se mal non me equivoco, a memoria non me falla, fai 2 anos, unha outra liña maiores para desplazamentos para competicións fora do ámbito galego. Digamos, esas eran as liñas de concurrencia competitiva que había no seu momento, e que a intención deste Goberno é que continúen activas e que xa a comezos do ano 25, cando xa normalicemos a situación en diferentes departamentos, tanto cos procesos que nos quedan por rematar de estabilización como coa propia entrada da nova interventora, que o vai facer estes días, pois intentaremos xa planificar o que as convocatorias que se van a lanzar de cara ao ano 25. Seguramente, e se non hai cambio ningún, pois baixo o criterio da nova secretaria, elaborando tamén un plan estratégico de subvencións para ese período, ou para un período de máis de un ano. Eso será unha das cuestións que tratemos coa nova secretaria, pois dada a súa recente incorporación. Decir que os criterios que se seguiron para establecer as cuantías das subvencións nominativas obedeceron, por unha banda, a facer unha media aritmética dos 3 últimos anos das subvencións que levaron cada un dos clubs e colectivos culturais que participaron nas líneas de subvencións. Maiormente, todos participaron nas últimas 3 edicións, pero podese dar o caso de algún puntual donde só presentaran 2 anos e a media aritmética colleuse deses 2 anos, pero indicar tamén que para facer ese punto de partida monetario se utilizou o criterio tamén, outro dos criterios que se estableceu foi o de buscar tamén o ano en que foron máis beneficiados esas entidades, é dicir, dentro da media se tiraba, neste caso, maiormente para arriba, en moitos ou na maioría dos casos, pois coa media máis alta deses últimos 3 anos, co ano de maior cuantía. Eso, por un lado, para as que participaban nas liñas de concurrencia competitiva, indicar que aí, porque o alcalde creo que, se mal non me equivoco, que estaba aquí un pouco liado co do streaming, pero creo que non fixo lectura das cuantías. Vou facer eu lectura das cuantías, sei que os concelleiros e concelleiras as coñecen, pero, bueno, tamén a xente que nos está vendo para que teña tamén constancia das mesmas. No caso das actividades culturais,
está o FIC-Bueu, que é unha subvención nominativa que xa era nominativa habitualmente e que pasa de 15.000 a 18.000 euros. No caso de Retrouso, Mansadoira, Banda de Música Artística e Comisión de Festas de Bueu, que eran as entidades que levaban unha maior cuantía na liña de subvencións, se estableceu unha cuantía única para igualar, tendo en conta o seu interese social, en 10.000 euros. Digamos que están esas cuantías en 10.000 euros. A seguinte en cuantía sería a Comisión de Festas de Cabalo, que vai percibir unha cuantía de 6.250 euros. A Comisión de Festas de Meiro, 4.250 euros. O Cineclub Bueu, 2.900 euros. As corais, tanto Polifónica de Bueu, Polifónica de Beluso como Marusía, van recibir cada súa 2.400 euros. A Asociación Cultural Novos Ventos de Beluso, 750 euros. A Asociación Os Galos, que mantiña tamén un convenio nominativo polas actividades que desenvolve, siguen sendo 6.000 euros. E incorporamos a AMPA Alborada por un compromiso que había dende a Consellería de Cultura e tamén dende a Consellería de Subvencións, pois para cubrir un gasto dunha actividade que desenvolvera un cultural aberta ao todo público como foi o Samaín. No referido aos clubes deportivos, as que aparecen en esta relación son o Bueu Atlético Balonmán con 24.000 euros, o Club do Mar Bueu 15.000 euros, a Asociación Deportiva Fútbol Sala Bueu 8.500 euros, Cultural Deportiva Beluso 8.500 euros, Club Deportivo Bueu 8.500 euros, Club Siu 5.000 euros, Escola de Fútbol Base Beluso 3.500 euros, Club Buceo ONS 3.500 euros, Club de Loita Morrazo 3.500 euros, Club Corredoiras 2.000 euros, Club Galaicas 2.000 euros, Club Xadrez Bueu 1.000 euros e Club Náutico Beluso 1.000 euros. Indicar, a maiores do que establecín no tema dos criterios, é que nas propias reunións coas entidades se estableceu un pouquiño para ter unha liña clara a hora de non sobrepasarnos a hora de poñer unha subvención nominativa. Tamén se solicitou pois un estado real do que foran os gastos desas actividades que querían subvencionar, pois para que non se dese o suposto que non se iba a dar, pero por asegurarnos de que puséramos unha cuantía a unha entidade que non tivera realmente a capacidade de justificarla. Entonces, tamén ese foi outro dos criterios que se seguiu para poder marcar estas cuantías. Indicar que iso agora queda un trámite pois que se me falta entender, comentar pois que estas cuantías, esta modificación se basa pois en un ingreso extraordinario que tivemos da aportación de tributos do Estado do ano 2022, e os cálculos non me fallan, porque sempre os tributos do Estado sempre veñen con un pouquiño de retardo, digamos, tardan en facer, digamos, as súas contas e o comunican sempre con algúns anos de atraso. Entonces, en base a este ingreso extraordinario, pois a intervención indicounos que era perceptivo poder facer esta modificación de crédito e realizar ese suplemento do que eran as partidas iniciais que había no orzamento prorrogado, que sempre supoñen unha cuantía maiores. O sea, que se sube, digamos, a cuantía das subvencións do que era o orzamento prorrogado, tamén grazas a esta participación en tributos do Estado, que nos beneficia aos concellos en este momento, pero que é unha cuestión que os concellos pois sufrimos a subida de todo tipo de impostos e é unha compensación que o Estado fai de xeito correcto, e a nos atinado pois este modelo que está facendo nos últimos anos o Goberno do Estado. Canta máis axilidade haxa, mellor vai ser tamén para nós, para os concellos, para poder levar a cabo os nosos trámites, pero agradecer este traballo. E nada, nos queda a partir de agora, unha vez aprobemos, e agardo que sexa por unanimidade dos presentes, porque, nós o fixemos en cada unha das xuntanzas que tivemos e
e pedimos desculpas aos clubs e as entidades pois porque o trámite administrativo corrente non foi posible de facer en tempo e forma e, bueno, sabemos que vamos a facer un esforzo agora a finais de ano, a nova secretaria o sabe, o Departamento de Promoción Económica e ADL o saben que é a persoa que fai o trámite dos convenios e, nada, indicar que será un traballo arduo de aquí a final de ano, pero agardemos facelo de xeito áxil, que os clubs e colectivos poidan percibir as axudas, o igual que percibiron pois os que xa levaron os convenios nominativos que xa se foron executando ao longo deste ano, como pudo ser o Club do Mar Bueu pola organización da Liga ACT de Traíñas e da Liga Galega aquí na nosa vila, e as subvencións nominativas que levaron as AMPAs polos comedores escolares e o Plan Madruga, que esas xa foron abonadas no 80%, e están pendientes de justificar pois a partir de finalizar o ano no comezo do que ven ese 20% restante para tamén poñerse o día coas AMPAs. Nada máis, redundar nas desculpas pois polos prazos que deberíamos ser moito máis áxiles, pero, bueno, agardemos que en vindeiros anos ou no vindeiro ano, vamos a ser máis optimistas, co cambio que se dan en diferentes departamentos, sexamos unha administración máis áxil que o que a cidadanía, en este caso os colectivos, reclaman. Bueno, moitas grazas. Abrimos unha quenda de intervención, se procede. Elena. Moitas grazas, alcalde. Bos días a todos e a todas. E, bueno, como voceira do Grupo Municipal do Partido Popular, quero tamén sumarme a benvida a nova secretaria que acaba de tomar posesión e, por suposto, desexarlle tamén todo o mellor nesta nova etapa que se inicia aquí e que, bueno, que estou convencida tamén que o bo facer do Departamento de Secretaría contribuirá tamén a mellorar a calidade tamén de vida dos veciños de Bueu. E, bueno, xa ha entrado no punto que aquí nos trae a este pleno, que este expediente de modificación de crédito a través dun suplemento de crédito, que, como ben di o voceiro, pois se vai a financiar ou a sustentar con esa parte de tributos do Estado. Se agradecen as desculpas que acaba de decir en canto a que tanto o retraso, pero, dende logo, a súa primeira intervención creo que non foi moi acertada, no sentido de que empezas botando balóns fora e falando de que circunstancias e outra vez poñendo un pouco a diana sobre os servicios técnicos, e aquí parece que como falta o persoal que non se pode facer nada. É dicir, este retraso desta subvención, neste caso da 2022 e 2023, non é algo novo. É dicir, este retraso é un retraso reiterado que o Goberno municipal xa en anos atrás leva facendo e que levades anos en esta dinámica e en esta sensación un pouco como de deixadez, e solamente cando se vos apreta un pouco é cando, pois parece que vos poñedes as pilas e que tratades de buscar as solucións habidas e por haber. E a proba disto é que este expediente se tramita en un solo día, é dicir, o 7 de novembro o alcalde firma unha providencia da alcaldía e a partir de aí se desenrola xa todo o expediente. E nun solo día hai unha providencia da alcaldía, hai unha memoria da alcaldía, hai un informe de intervención, hai unha proposta de alcaldía, se convoca a comisión. É dicir, o Goberno, como teño dito en outras ocasións, cando quere, pode. É dicir, non é de dicir, é que non temos os técnicos, non temos persoal, se fala dun proceso de estabilización, é dicir, ese proceso de estabilización se está dando en todos os concellos. Que pasa? Que Bueu é diferente ao resto dos concellos, xa non digo da comarca do Morrazo, senón de toda a provincia. Entonces, creo que, argumentar sempre esa deixadez, esa falta de tramitación en cuestións administrativas e en cuestións de un pouco botar balóns fora e intentar que as culpas ou as responsabilidades recaian, neste caso, nos servicios técnicos, creo que tampouco é xusto. É dicir, aquí
os concelleiros, hai concelleiros delegados, hai concelleiros responsables de áreas que creo que son os que tamén teñen que poñerse un pouco en serio a traballar e preocuparse. É dicir, o deporte e a cultura en Bueu non solamente necesita dese apoio institucional que creo que sempre conta por parte da Corporación municipal, sino que aparte dese apoio institucional sí que se requiere e necesita fundamentalmente ese apoio económico, un apoio económico anual, para iso o recollemos nos orzamentos e que para eles é fundamental e que non chega, ni sequera o que se lle dá, les chega para poder sustentarse eles e de poder facer frente aos gastos que teñen, sino que teñen que buscar as directivas e as dos colectivos e dos clubes deportivos, teñen que buscar moitas veces outras vías de financiación, de buscar medios, de conseguir medios económicos. Por lo tanto, creo que así como se establecen os orzamentos e hai uns compromisos de pago anuais, pois creo que no tema dos colectivos e sobre todo, pois o bloque, que enarbolades tanto a bandeira de que sodes os que vos preocupades tanto polos colectivos culturais e polos clubes deportivos, creo que nestes últimos anos, dende logo, non o estivestes demostrando. Sempre vades un pouco a rebufo, a remolón, e sempre xa digo, xa non é dicirme retraso nun ano, é que son retrasos de 2 e de 3 anos, e agora mesmo estamos acabando o 2024 e seguimos, pois se podía tamén incluir o 2024, justificastes na comisión informativa que non, porque se falou cos clubes, se consensou cos clubes e que prefirirán que se lles pague xa, porque ademais vos comprometestes antes de finalizar o ano en pagarlles. Estamos a mediados de novembro, pasados a mediados, é dicir, este expediente ten que ir á exposición pública, esperar que non haxa reclamacións e a publicación definitiva e a partir de aí poñer en práctica xa o pago destas cantidades. Por lo tanto, eu creo que deixémonos xa de estar botando valores fora e de botar a culpa a quen non a ten, sino que como goberno pois o que teredes é que establecer unha planificación e pensar desde principio de ano, pois que os orzamentos hai que aprobalos, e non estar engañando non só os membros, en este caso, dos grupos políticos, sino tamén a propia cidadanía, que estuvestes vendendo todo o ano, desde o mes de febreiro, que xa tiñades o borrador dos orzamentos listo, que solamente estaba pendente do informe, que solamente está e que xa se iba a convocar, e resulta que estamos a 21 de novembro e os orzamentos xa non van a vir a pleno. Nos levantamos o día de San Martín, o día do patrón, onde anunciades nos medios de comunicación que, ao final que renunciades ao orzamento do 2024 para deixalo para 2025. E así continuamente. É dicir, cando hai un concelleiro que está responsable, delegado desa área, que estuvo todos estes meses engañando e nin siquiera tivestes, pois un pouco de decir, pois mira, de convocar e de decir, pois mira, non se vai, aquí hai que enterarse todo polos medios de comunicación para poder explicar e decir e poñer encima da mesa cales son realmente os verdadeiros motivos, porque ahora que se vai a facer ese orzamento, se vai a cambiar un número do 24, supongo 25, e se vai a traer a principio de ano, cando vai a ser o mesmo. E volvéndose a contradicir vostede, porque hasta ahora era que os presupostos era mellor traelos a final de ano, porque así xa se sabía mellor a realidade do Concello. E agora resulta que non, agora vámoslo a traer a principio de ano. É dicir, cada vez que fala e cada vez que dá unhas explicacións, ao final acabase contradicindo vostede mesmo. Por lo tanto, nós como Grupo Municipal vamos a votar a favor desta proposta, como non podía ser de outro xeito, porque levamos meses, incluso digo anos, pedindo que se fixera este pago aos colectivos e aos clubes deportivos. Votamos en falta que non se incluía xa o 2024, porque xa está rematando, pero creo que temos que empezar a cambiar esta maneira de traballar, esta dinámica continua de deixadez e de deixar pasar, e que solamente cando apretan e cando o mellor as cousas se complican un pouco é cando se pon en marcha de maneira a toda velocidade estes expedientes, con estes plenos extraordinarios, in extremis, e intentando, xa digo, ao final, o que non fan, o que decides vos que non se pode facer desde o punto de vista administrativo, agora o que vades a facer é agobiar, é dicir, en estas últimas semanas, sobre todo na última semana ou segunda, na penúltima de decembro, para poder dar cumprimento o compromiso que tedes de poder facer efectivos eses pagos a cada un dos clubes e a cada un dos colectivos culturais. Nada máis. Alguna intervención máis?
Daniel, en todo caso, estamos intervindo por grupos. De momento hai unha intervención do Grupo do Partido Popular. O Partido Socialista sí que ten a súa intervención. O Concelleiro de Facenda fixo a súa. Non sei se o Partido Popular quere facer uso dunha segunda intervención. Pois, por lo tanto, este debate vai no pechar a alcaldía, que é quen presenta a sesión a proposta correspondente. O tempo, a verdade é que despexará tamén pois interrogantes e dúbidas, non? Sobre se o que acaba de expoñer esa situación tan caótica ou tan catastrófica por parte da voceira do Partido Popular é certa, é ter razón, ou se tal e como explicou o Concelleiro de Facenda, parte das limitacións e das dificultades coas que nos vimos movendo nos últimos anos son as razóns, os argumentos tamén de que determinados asuntos pois non flúen, neste caso, coa facilidade que nos gustaría. Pero, primeiro, antes de nada, quixera tamén pois, agradecer ao Concelleiro de Facenda e felicitalo polo impecable traballo que ven realizando na área económica do Concello, especialmente este ano. O Concelleiro, a petición ou por encomenda da Alcaldía, desde o principio de ano, ten elaborado casi de forma manuscrita, por decirlo de unha forma un pouco máis poética, non? Os orzamentos xerais do Concello. Ese documento, desde o principio de ano, pois estaba prácticamente ultimado para que pudese comezar o seu percorrido e a súa tramitación. Esa primeira intención do Concelleiro do equipo de goberno, obviamente, se ve frustrada e, por tanto, sai un primeiro asunto que require que se actúe con reflexos necesarios e suficientes para poder atender puntualmente algo que, obviamente, o Concello e o Goberno Municipal pois estaba, de alguma forma, preocupado, que era atender pois a eses pagos que tiñamos pendentes do ano anterior, estaba na conta 1413, que se corresponde co recoñecemento extrajudicial. Ese fixo, grazas ao traballo do persoal municipal, do persoal de intervención e de tesorería, pero tamén, por suposto, porque o Concelleiro de Facenda tiña realizado pois, un traballo previo que permitiu tamén que en poucos días, por non decirse máis, en poucos días, fose posible aprobar ese recoñecemento extrajudicial e a continuación proceder ao pagamento. Pero ese contexto no que nos estamos movendo pois ven dificultando non solamente os asuntos que mellor teñen que ser impulsados desde as diferentes áreas, senón os que tamén teñen que ser, digamos, tramitados a partir de que os xefes, ou neste caso o persoal habilitado do Concello, pois ten o deber de impulsar. Este ano o Concello aprobou a liquidación dos orzamentos do exercicio anterior, pois prácticamente con 3 anos de retraso. Acumulamos un período moi longo para tamén poder tramitar, aprobar e pagar as axudas de emerxencia social, algo que nos doeu especialmente. Empezamos a tramitación, por exemplo, do concurso de ideas, pois con varios anos de retraso. En definitiva, asuntos que non dependen exclusivamente nin da vontade, nin do traballo, nin do impulso do concelleiro ou da concelleira correspondente. É algo que, ademais, estou convencido que a voceira do Partido Popular coñece esas dificultades. As coñece porque eu mesmo, como alcalde, en algunhas ocasións, si as teño expresado desta forma. Evidentemente, vostede ten dereito, neste caso, a criticar non só a acción do Goberno, o funcionamento de diferentes servizos municipais. Nós mesmos estamos traballando para conseguir salir desta situación. Estamos convencidos de que estamos iniciando pois, unha nova etapa, que será unha etapa diferente, será unha etapa máis positiva en ese sentido. Como digo, o tempo pois, demostrará se vostede é a que ten razón ou é, neste caso, o concelleiro en relación con este asunto. Pero que sí é certo é que, en canto un pouco máis ao contido do seu propio discurso, como de costume sempre tremendamente crítico, co apoio do Goberno municipal, e sempre fai tamén pois, unha crítica directa ao BNG polo apoio aos colectivos. Eu estou convencido que se lle formulamos só unha pregunta a calquera dos colectivos da vila, se prefiren as axudas que neste momento cada ano os gobernos municipais do BNG, neste caso do BNG do Partido Socialista, pois lle vai a otorgar ou as axudas que os gobernos do Partido Popular lle otorgaba a cada un ou a calquera deses colectivos.
Eu non teño dúbida de que sería a resposta, evidentemente. E o que estamos facendo, ademais, é intentando correxir algo que tamén nos incomodaba especialmente. Que levábamos un retraso xa superior ao que debería. Un retraso de 2 anos, de 2 convocatorias de subvencións, que son 2022 e 2023, e que vamos a intentar resolver por esta vía. Afortunadamente, pois o que xa coñecíamos desde o pasado ano, incluso non as cantidades ou as cuantías definitivas, pero sí o que coñecíamos é que, como cada ano, e non agora, non é algo, digamos, extraordinario, sino que a liquidación complementaria dos ingresos do Estado, da participación nos tributos do Estado correspondente ao exercicio 2022 e a cuantía, creo que ascenda algo máis de 583.000 euros, se non me falla en este caso a cabeza, pois é o que no seu momento o Concello e todos os concellos percibimos de menos porque o que ingresamos cada ano de forma corrente pois é, digamos, como un anticipo, un pago a conta. Isto, digamos, que é a liquidación dos orzamentos do ano 2022. O que sí é certo é que, de cara á previsión orzamentaria, o non contar con unha cantidade prácticamente fixa ou definitiva do que é a túa participación nos ingresos do Estado tamén condiciona a propia formulación dos orzamentos. Algo que, cando os orzamentos se tramitan, como di a Lei de Facendas Locais, no exercicio anterior, obviamente esa previsión non se corresponde exactamente pois coa realidade que terás no exercicio corrente ou da aplicación deses propios orzamentos. Eso dou lugar a que moitos concellos tamén, de cara ao ano 2024, tendo en conta a previsión que tiña o Goberno do Estado de aprobar a Lei de Orzamentos Xerais do Estado, prevía un incremento do 5,1%, se non me equivoco, pois non se pudo materializar. Houve concellos que aprobaron o seu orzamento do ano ou do exercicio 2024 que recollían ese incremento na participación de tributo do Estado do 5,1%, pero que realmente eso nunca se aplicou porque, de momento, como non se aprobaron os orzamentos xerais do Estado, pois non pudo ter lugar. O que sí é certo é que é previsible que do cara aos próximos exercicios 2025 e 2026, cando menos, e tendo en conta que os ingresos do Estado no seu conxunto se incrementaron nestes últimos anos dunha forma considerable, pois que poida haber de novo unhas liquidacións adicionais complementarias de momento indeterminadas, ou polo menos que non coñecemos as cuantías de cara aos próximos anos. Esperemos, confiemos tamén que os grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados tamén se poidan poñer de acordo para que se aproben uns orzamentos do Estado que permita xa regularizar, resolver esa situación para que ese discurso permanente tamén do Partido Popular, esperemos que tamén forme parte en algún caso das solucións, que apoie tamén de vez en cando o Goberno central, que non sexa solamente críticas, porque eso tamén sería bo para os concellos, para todos os concellos onde hai alcaldías do BNG, do Partido Socialista, pero tamén onde hai alcaldías do Partido Popular ou de calquera outro grupo político. Por lo tanto, felicitar, con isto pois remato, o concelleiro polo impecable traballo que está realizando na área económica, pola capacidade e os reflexos tamén para, a pesar de todo, de todos eses handicaps, algúns que comentei e que expresei anteriormente, pois esa capaz de arbitrar solucións imaginativas, alternativas e novidosas, como neste caso, pois esta modificación presupostaria con este suplemento que, por certo, foi tratado diversas reunións a nivel dos colectivos, tamén como se comentou anteriormente, pero nas que hubo, como digo, un traballo feito prácticamente desde finais do verano. Hubo diversas reunións, en todas as reunións, o que nos pediron todos os colectivos, primeiro, é que estaban de acordo con esta proposta que desde o Goberno Municipal se vía como unha solución para desbloquear, e me estou remontando xa ao mes de setembro, por lo tanto, non é unha cuestión de un día. Felicitar aos concelleiros, a Concelleira de Cultura tamén e ao Concelleiro de Deportes por ese contacto directo cos diferentes clubes e cos diferentes entidades. E remato. Vostede sabe, señora Estévez, que a tramitación dun procedimento administrativo non se tramita nun só día. Eso sabe. Que haxa unha providencia da alcaldía que, digamos, abra a tramitación dese expediente, permita a incoación dese expediente. Vostede sabe que casi sempre
Iso é o froito da preparación previa por parte dese departamento e que pasa, pois, en ese momento ou ese día tamén as pertinentes sinaturas do responsable, non? Pero xa hai un traballo previo realizado desde cada un deses departamentos. Eso vostede o sabe, porque coñece o funcionamento do Concello, non é algo novedoso, que é algo bastante frecuente e habitual. É certo que, obviamente, o alcalde debería practicar máis con algo que sí, posiblemente nos últimos anos veño facendo, tendo en conta que hai moitos asuntos que todavía a día de hoxe non foron tramitados a pesar das peticións dos diferentes membros e das diferentes membros do goberno municipal ou do propio alcalde que están aparcados, pero que tamén hai providencias, e lle podo dicir que a pesar desas providencias hai asuntos que todavía non foron incoados. E non é porque o alcalde, o concelleiro ou a concellera dentro do ámbito das súas responsabilidades e competencias pois non fixera a súa parte do traballo, pero hai algo que non podemos facer. Eu dixen, creo que na sesión anterior, que é situarnos na posición pois, da señora secretaria, da señora interventora ou do calquera técnico ou técnica do Concello. Por lo tanto, non é, digamos, algo curioso nin extraordinario que o mesmo día que se asina unha providencia pois poida haber xa propostas e que se inicie a tramitación. Eso é, ademais, o correcto e o ordinario. Por lo tanto, imos a proceder á votación da proposta da Alcaldía de aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 17/2024, suplemento de crédito 1/2024. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pois damos por rematada a sesión plenaria. Dentro de 2 días, en este caso, nos volveremos a ver tamén no Centro Social do Mar. Será un pleno tamén extraordinario, pero diferente ao de hoxe. Moitas grazas e bons días.